Bueno, Modesto, hoxe xornada especial aquí no colexio Padintuiteiro, non? Efectivamente, todos os anos nos colexios o 30 de xaneiro celebrase o Día Escolar da Paz e un día que sempre se fai algún acto, algunha reflexión sobre a paz e a ver como podemos ir concienciando cada vez máis aos nenos sobre este tema e que eles mesmos vayan reflexionando. E como se conciencia a un neno ou unha nena deste tema? Difícil, non? Sí, é difícil concienciar, pero a veces tamén nos sorprende a reflexión que teñen feito os nenos sobre o tema da paz, porque damos por feito que, bueno, é un tema que non lles interesa e que lle sona moi lonxe, cando non é así, senón que se van percatando de que no seu redor pois hai unha certa violencia de xénero que desgraciadamente sai nos medios de comunicación, que hai unha violencia verbal, xestual, daqueles son conscientes, non? E logo, eso, reflexionan incluso sobre os pequenos conflictos que hai nas súas aulas e como resolvelos positivamente. Eso para nós é un valor importante e temos que aproveitalo para conciencialos e para que, bueno, no día de mañán sexa unha sociedade máis xusta e máis tolerante con toda a diversidade, que aprendan a solucionar esos conflitos pacíficamente e non como se están solucionando moitos deles hoxe en día, que con guerras e con insultos, con descalificacións, con todo tipo de conflitos que vemos nos xornais, non? E como sempre, o vosso colexio activo 100%. De feito, vemos aquí un mural feito polos rapaces. Sí. Pero non só iso, sino que hoxe houbo música... Música dabondo. Música dabondo, dende os máis pequeniños hasta os máis grandes. Hasta os máis grandes. Como nace a iniciativa esta? Aquí houve dúas iniciativas. Unha foi esta que os nenos de primaria quixeron plasmar a súa man, fixeron un recorte en distintos folios de distintas cores, poñendo unha frase sobre a paz. Entonces, logo houve un momento ás 12 que baixaron todos ao patio e foron colocando cada unha a súa frase, a súa idea sobre este tema da paz. E a par deste, pois tamén nos unimos a un proxecto que descubrimos na internet, que a día de hoxe pois nos fai chegar ideas de outros sitios, de unha cantautora colombiana chamada Marta Gómez, que iniciou un poema con unha melodía. Ela simplemente escribiu o primeiro poema, que era Para a guerra nada. O proxecto chamase Para a guerra nada. Ela gravou ese primeiro poema coa música e lanzouna para que todo o mundo fose sumando estrofas a esa canción. E nos dixemos, esta é unha ocasión fantástica, e decidimos gravar a música con músicos daqui do propio centro, algún ex-profesor que se xuntou, algunha compañera que tamén arpista que non estuvo no centro, pero que tamén se quixo sumar. Gravamos a melodía, fixémola chegar a todos os cursos, e cada curso que fixo foi facer unha estrofa reflexionando sobre a paz, non? E logo gravamos eso todo nun proxecto, puxémonos en contacto con Marta Gómez para ver se podíamos realmente sumarnos, e ela encantada de que nos sumásemos ao proxecto. E, bueno, aí está a idea para que tamén os pais poidan compartila e para que xente de outros lugares poidan ver o noso resultado, a nosa aportación, a nosa reflexión sobre a paz. Pois a verdade é que xa desexando ver esa montaxe final que circule por aí, e sobre todo, como ben dices, si a paz non guerras, e sobre todo que tamén o voso colexio, o voso centro, unha vez máis é pioneiro, punteiro, está sempre en calquera actividade que hai, sobre todo cos rapaces, actividades lúdicas cos rapaces, sempre involucrados. Tratamos de facelo así, é dicir, o colexio ten que estar conectado co entorno no que vive, coa realidade na que vive, e, lóxicamente, hai unha parte formativa de asignaturas, pero esas asignaturas teñen que estar conectadas coa realidade. E os profesores tamén, eu teño o gusto de estar ao frente de un grupo de profesores e profesoras que realmente se esforzan e son punteiros en iniciativas e colaboran activamente en isto. Entón, para mí tamén é un placer. Damos fe que o profesorado chapó, os alumnos tamén, e o director tamén. É dicir, centro... A altura hai que estar. Centro de referencia. Pois moitas gracias, Modesto. No, gracias a ti. Seguir coas túas labores e nada, a ver ese resultado final da montaxe. A ver o resultado final.